Boas, a ver se me escoita. A ver se se escoita. Estamos aquí tendo problemas técnicos. Problemas aquí. Vale, bueno. Nada. Escoítase, vale, perfecto. Ose accidentado. Caeume primeiro un vaso que tiña aquí cheo de auga. Tiña que coller aquí para limpar. Teño os pantalóns todos mollados. Despois diso, o micro non funciona. Non sei por qué. Espero que non teña nada que ver unha cousa coa outra. Así que estamos casi por casualidade aquí. Estamos a punto de non facer. Moi boas, Puskis, que tal, Mariña? Boas, boa tarde. Aquí estamos, tarde, pero estamos. Escoita, sí, vale, perfecto. Estou aquí. Sí, xa te digo, hoxe non parecía como... Parecía que estaban os designios en contra dun para poder facer o directo, eh? Tiña eu aí preparado algo, pero teníamos aí a punto de dicir, mira, hoxe non pode ser, pero funciona. Os auriculares estes novos que teño. Que tal, como estades vos? Hoxe cambiamos de horario, sempre facemos ás 4:30, e hoxe fixemos cambio de hora para que o Puskis lle dera tempo a chegar. E Puskis anda por aí, a veces chega tarde, e agora si xa non ten que andar con justificantes. Pode vir a hora habitual e non lle tomamos, non lle poñemos falta. Así que a partir de agora faremos así os xoves, ás 5, e chega o tempo tamén, que ás 4:30 quizá é un pouco cedo, empezaremos ás 5. E nada, onte estiven aí, por aí todo ben, alégrome, Mariña. Onte tiven a tarde noite, escúdate en min. Hai que botarlle a culpa aos alumnos, eso tamén é moi de mestre. É así. Ese trato especial a Puskis, que bonito, que, bueno, merece Puskis eso, Puskis merece iso. Nada, dicía que onte tiven aí unha noite entretida, que estiven aí na charla, na conversa con Fran da Lobeira, que foi, para mí foi moi entretido, de verdade que foi, paseino moi ben, paseino tan ben que non me din nin conta que pasaran 2 horas. Despois, cando me din conta que xa eran as 11 da noite, pois dixen, ostras, canto tempo. E aínda estivemos un poquinho máis tempo despois falando xa fora da emisión. Non? É un tipo realmente especial. Estabas vendo o Deportivo, supoño, pois que non, estabas seguindo o Deportivo, claro, coincidía a mala hora. Os que sodes un pouco máis do Deportivo, coincidía partido de fútbol, e claro, eu comprendo que entre escoitar aí o Mallalevo e un partido de Liga de Primeira, pois normalmente, claro, sempre tira moito máis, é lógico. É así, ten que ser así. Vale, ben. Mapa de hoxe. Vamos empezar co mapiña este, o mapa do día, que sempre se sabe que sempre fago un poquinho isto de un mapa de cada día, e despois podemos xogar algún challenge, algo así. Ou case poder xogar directamente challenge. Non sei que facer, se Chatgesser ou challenge. Imos ver o mapa de hoxe, o que quería arrancar é o cooperativo tamén. Podemos xuntar despois de se hai xente e facer o cooperativo, certo? Que a mellor cara hacia as 6 da tarde, non? Pode ser que máis tarde que hai xente suficiente para facer polo menos eso. Se non somos os 5 cooperativo, facemos un cooperativo. Pareceme perfecto. Hai moita xente xogando cooperativo, xogando nese modo. Outro día estaba Quinquiño, que andaba por aquí, estivo, non sei se 14 horas, unha cousa de tolos, realmente, 14 horas ou así, facendo cooperativos de en España eran, cooperativos únicamente de España, creo, se non me confundo, polo menos as veces que eu entrei no seu directo, estaba facendo cooperativo únicamente de España, pareceme, de lugares de España, porque ele gusta moito facer só de España. Eh, Podemos facer despois, depende da xente, sí. Bueno, imos probar este. Este mapa, como pon aí arriba, é un mapa un pouco esa concesión que poño a nostalgia, non? De recordos de outros tempos, viaxes que fixen cando tiña 20 e pouquiños anos, non? Entre os 20 e os 30. Naquel tempo, nos anos 90, estou falando dos anos 90. Para vos que sodes novos, nos anos 90, naceríades ao finais dos 90, supoño, por aí.
Acórdome disto do Interrail, que ainda sigue existindo, que a verdade é que é unha maravilla poder ir por toda Europa no verán, moitos días, ir saltando de país en país, coñecendo moitos sitios. Para min foi unha experiencia que repetín durante 7 anos seguidos prácticamente. E moitas das ubicacións que aparecen neste mapa desas viaxes, así que son, como vedes, lugares visitados, só Europa, realmente eu nunca saí fora de Europa, quitando España, lugares nos que estiven algunha vez. Entón podemos probar, se que vos animades a xogar, pois xogamos, e se non, pois non pasa absolutamente nada. Aquí por aquí andamos pasando o tempo, que é do que se trata. Imos poñer aquí, como xa está posto, 2 minutos. E imos ver onde estamos. Onde estamos. Este mapa xa o fixen hai bastante tempo, meses. Sí, pero bueno, hai un sitio bastante coñecido, creo. Bastante coñecido, sí. Bastante. Bastante coñecido. Bastante coñecido. Hai boas pistas por aquí. Un sitio fantástico. Ou incluso os taxis, acordo os taxis tamén é unha boa pista, non? Cando se trata de descubrir cidades. Aí marcou Puskis, atopou o sitio. Este sitio. Un bo sitio para de terraceo, para tomar unhas cervezas, para comer. A verdade que a xente é fantástica. Que tal, Gael? Tremendos cascos, sí? Estou cos cascos hoxe porque non me funciona o micro. Non sei que pasa co micro. Debe ser que o micro quedou onte queimado de estar aquí tanto tempo falando. Sí que dá sinal, pero non sei que pasa. Non sei se será unha cousa da configuración do Windows. Teño que entrar despois a mirar que sucede. Que tal, Gael? Que tal? Desde as 2 da tarde, que tal? Todo igual, non? Se queres probar, Gael, estamos aquí xogando Chatgesser. Exactamente, pois xogamos un Fall Guys, se queredes, eh? Que tal, Usamama? Boa tarde. Moi boa tarde, Usamama. Que tal? Como vai a cousa? Como estamos? Como andamos? Vou no coche, logo miro a ver. Moi ben. Moi ben. Hai lío en Madrid. Sí, creo que tiveron aí algún lío, non sei que pasou aí. Creo que había problemas. Creo que había problemas dentro da familia. Quedaron a comer un día e algo pasou aí. Non sei que pasaría, pero creo que non había bo ambiente, creo. Parece que saltan as cousas así polo aire. Estábamos en Atenas, Monastiraki que é aquí o pé da Acrópole. Aquí está a Acrópole de Atenas. E aquí, nesta parte, nesta zona de Monastirake, Hermou, esta rúa, está chea de restaurantes, como vedes, mirade cantos sinais hai de restaurantes por aquí. Eu comín aquí, no Tanasis este. O Tanasis, Mitropoleos, que vai levar a catedral de... Entrouche tarde, tes que compartir o enlace tal como che ven, sin ter que modificar nada. A ver se na seguinte che sai, vale, Gael? Non te preocupes. Monastiraki, Grecia e Atenas. Imos ver o seguinte sitio no que estiven algunha vez. Temos aquí letreiro. Creo que este é un país que lle gusta moito a Puskis. É un dos seus favoritos tamén. Aquí hai moitas bandeiras. Por aquí, a ver que temos. Letreiro aquí de Place du Maréchal de Lattre de Tassigny. Por aquí, festival, bandeira ali ao fondo, a típica vila mariñeira, que podría parecer galega incluso en algunhas cousas, aínda que non é Galicia. Gael Samarcache, moi ben. Esta vez entrou Chagués. Acertaches o país,
quedou un poquinho lonxe, pero sí que o país sí. O país acertaches. O país, cando pon Stric, sabes, Gael, Stric aí é a acumulación da racha de acertos de países. E marcou tamén Puskis este sitio. Este sitio ten unha historia moi interesante. Este foi un lugar de refuxio de moitos austríacos e alemáns que escapaban dos nazis na época do nazismo, moitos deles, intelectuais, escritores, artistas, refuxiáronse aquí neste lugar deste país, pensando que estaban seguros. Claro, durante un tempo estiveron seguros aquí, pero cando os nazis entran no país no que estamos, pois aquí en Francia, evidentemente, pois todo ese refuxio pues, vense abaixo. Creo que aquí foi onde o escritor Aldous Huxley escribiu o libro famoso de Un Mundo Feliz, nesta vila, que se chama Sanary-sur-Mer, aquí na Provenza, non moi lonxe de Marsella. Sanary-sur-Mer, unha zona moi bonita. Eu desviéime un pouquiño do circuito tradicional, gustoume ir a ese sitio por esa parte desa historia. Un tema que sempre me interesa moito, esta dos intelectuais, da época dos nazis, como trataron de escapar de Alemania, e como buscaron refuxio, e despois de aí trataron de escapar a España e de aí a Estados Unidos. Gael marcou aí en Francia, o que pasa que foi ao norte, tamén sería unha opción, claro. E Puskis quedou máis cerca porque marcou en Córsega, que tamén é Francia, de momento. Moi ben, así que Sanary-sur-Mer. Terceiro lugar, verdade que son todos lugares de Europa. Terceiro sitio. Leidseplain. Terceiro sitio. Terceira cidade na que estiven algunha vez. Estou buscando se hai algunha pista que axude máis a identificalo. Pois, sí, difícil. Ese pois significa difícil. A ver. Estas siglas de aquí podían valer, pasa que, bueno, non é a mellor pista tampouco. Que máis? Creo que o letreiro aquí da parada do autobús ou do tranvía. Non sei se por aquí. Hai idioma. Aquí tamén hai idioma. Busques acertou o sitio. Busques acertou aí a cidade. Puskis é moi bo, Gael? Acordaste que outro día falamos? Outro día falamos un pouco de Puskis, no, porque Puskis é bo. Puskis controla, Puskis controla. Aí dicen eu a Gael aí que Puskis domina. Exactamente. Escoita aí o Puskis. Exactamente, exacto. Falamos. Puskis é Deus. Puskis é Deus. Non sei se tanto, pero mellor sí que fai milagres, Gael se marcou tamén. Estábamos en Ámsterdam. Gael foi ao Reino Unido, bueno, non está tampouco moi lonxe. Ámsterdam, esta zona Leidseplain, aquí, por esta zona, Vondel Park, aquí había un albergue, en Vondel Park, acórdome de estar no albergue, despois había un ambiente un pouquiño especial, e esta, bueno, unha zona aquí de Ámsterdam, entre este anel de rúas e esta parte onde está o Museo Nacional, o Museo de Van Gogh, así que, bueno, máis ou menos no centro de Ámsterdam. Terceiro sitio, imos co cuarto sitio. Este maravilloso sitio que tamén aparece no mapa. Facemos aquí zoom. Vehículos en circuito turístico de lotação até 9 lugares e alvará, que non sei o que quere dicir aquí isto, CMP. CMP tamén é boa pista. Temos aquí esta torre, pódese subir aquí arriba de todo, hai unhas vistas moi chulas. Catalán, eso es catalán, como dice antes, ¿no? ¿Qué es eso, catalán?
catalán. Que máis temos por aquí? Universidade, e al pon algo de universidade, onde é? Universidade. E para este lado, bueno, non se ve aquí, hai unha parte deste edificio. Este edificio foi un antigo cárcere que hoxe é Museo da Fotografía. O que hai aquí nesta parte de aquí, interesante, merece a pena visitalo. Por aquí, principal da borracha. Claro, principal da borracha non é ningún insulto. A principal da borracha, a borracha vale para é a goma, o que nos chamamos goma. Está por aí Gamer idoso. Que tal, Gamer? Canto tempo? Mira, Gamer, esta a lingua que aparece aquí ten que tamén soar de familiar, non? Familiar. Marcou aí Gael, acertaches país, non cidade, pero país sí. Me quedan 20 segundos. Puskis e Gamer marcaron. Que tal? Como están as cousas? Como vai todo? Chegaches susto aquí a cidade invicta. A cidade invicta. É unha cidade que a mí sempre me encantou. Hoxe está moi cambiada esta cidade. Cando era neno, a verdade é que era completamente diferente. Estou ahorrando para o Sainara Baby. Ah, sí, o que pasa é que o Bondicherry anda por aquí, pero non está disponible. Entón, cando é así, hai que quedar aí registrada a petición. Estábamos na cidade de Porto, esa torre era a Torre dos Clérigos, Igrexa e Torre dos Clérigos, aquí nesta parte da Cordoaría, Universidade do Porto, xa digo, desde o alto da torre, pois hai unha vista da Ribeira, do Douro, da Catedral, a sede do Porto, é un lugar que merece moito a pena. E aquí o dicía antes, isto é o Centro Portugués de Fotografía, que era a antigua cadea de relación, que era un antigo cárcere, hoxe en día acondicionado como museo. Eu teño estado aí unha vez, bueno, teño estado moitas veces aquí, é unha cidade que para min é unha das miñas favoritas, unha das miñas favoritas. A cidade do Porto. Imos a última cidade na que estiven algunha vez, cidades europeas. E esta, se non me dou nin conta nin eu mesmo que cidade é. A ver se atopo algún letreiro. Aquí temos idioma. A verdade é que se vos digo, se estiven aquí, eu non me acordo. Temos aí tamén este edificio, co nome do edificio. Vou mirar cara a este lado, aí me parece que se vean as vistas máis ao lonxe, hai como máis perspectiva. E estaría aquí, pero a verdade é que non me acordo. Aquí hai un castelo. Castelo. Cando ves onde é, direi, sí. Gamer acertou o país e non quedaches moi longe, 57 kilómetros. La Boîte à Trains. La Boîte. E por aquí vese máis edificio, non? Están facendo aquí obras. Non me acordo ben eu onde era isto. Que cambia de Ourense? Sí, esta vez non tirei por Ourensanía, Puskis, que non me dirás que nesta vez aparece Ourense. Esta vez non... Está bastante cambiado, O río, temos río, ahora ese edificio. Bueno, co alcalde que temos, que dixo que iba a cambiar Ourense completamente, está cambiando, pero a peor. Mañá tes que ir a Ourense? Bueno, pois nada, que vaya todo ben. Se fai falta algo, avisa. Estábamos en Bélxica por aquí. Sí, Namur. Sí que estiven aquí. Estiven en Namur, Dinant, nesta zona de por aquí. Liexa tamén. Gamer marcou o país, foi a Bruselas. E Puskis marcou en Lyon, Francia. E eu que non marquei nada. Puskis primeiro aí con 18.500 puntos. Vai ser breve, vou recoller o meu irmán a estación.
Paso da estación. Claro que agora a estación de Ourense vai ser como a central de recollida de todos os galegos que veñan. Vai ter que ir todo o mundo, vai ter ser necesario ir á estación de Ourense, o centro onde se reúne todo o mundo. Pois nada, entón, eso é chegar e volver, claro. Chegas e volves. A autovía, a A52, unha autovía moi bonita, e volta. Irás por ali polo barrio do Pino, aqueles edificios que hai ali ao final. Sí, 45 minutos aproximadamente, sí. De feito, é unha cousa que sempre me pregunta a miña nai, non? Porque cando, por exemplo, os meus irmáns que son abonados do Celta os dous, eu non son abonado, pero eles sí, os dous son abonados de Río Baixo. E cando van de Ourense a Balaídos, claro, din, de Ourense a Balaídos, de Ourense a Vigo, prácticamente o mesmo que de Vilagarcía a Vigo. Ao fin e ao cabo non hai moita diferencia. Eslava Río Baixo, sí, o meu irmán é abonado de Río Baixo desde hai moitísimos anos, hai 30 anos que é abonado de Río Baixo. O tolo maior do Celta que hai na miña familia, de logo, é o meu irmán, que se fixo abonado no ano no que o Celta descende a segunda, naquel ano 90, non? No ano 90 foi, sí, no 89, 90, non? Por aí, 90, 91, creo que foi no 90 cando descende o Celta de primeira a segunda. E claro, o Celta foi un pouco, claro, unha decepción. Sí, non, pero despois ven o ano, pouco despois ven o ano de Gudel, non? Que é o ano de 91-92, non? Na temporada 91-92 é cando fichan a Vlado Gudel, cando empeza a meter goles, que mete unha cantidad de goles en segunda impresionante. Eu acordome de ir a un partido na anterior, na 90-91. Acordome de ir a ver un Celta-Salamanca, en segunda. Celta-Salamanca. De ir desde Ourense a Vigo en tren, que era como unha aventura, e ainda segue sendo. E ver o Celta gañar de o Salamanca 1-0. E despois, claro, ven a temporada esa do ascenso. A temporada seguinte foi a do ascenso. Así que realmente foron en segunda 2 anos, se non me confundo, 2 anos, 2 temporadas. Todos falando de fútbol é chino para min. Que Gael temos que facer un día aquí para que nos contes ti de cousas de Xapón. Contanos un poquinho de manga. Máis que de anime, creo que Gael é máis de manga que de anime. Non sei se me confundo, Gael. É máis de judo, podenos falar de judo, pode falar de manga, de anime non sei se tanto. E máis, como estamos na aula co tema de Xapón, el sei que do tema que máis, do país que debe ser, se non é o seu favorito, parecio. E mañá imos facer algo sobre haikus. Aí dicen, vamos facer haikus, a ver como saen. De anime tamén moitísimo. Pois non tiña eu a sensación. De anime moitísimo. Jorín, pois, dinos, Gael, de anime, cal é o mellor que existe? É dicir, a mellor serie, a mellor película de anime que hai. Se tiveras que salvar unha, imagínate que hai un incendio e podes salvar só unha cousa. Que salvas? Buah. Que se pode salvar? A ver. Aparte non tes moito tempo para pensar porque hai un incendio. Detective Conan. Non sei, a ver. Non sei que opina Gael. Eu vexo na clase cando é tempo de lectura, moitas veces está aí lendo os seus mangas. A Mariña sí que lle encanta. A miña favorita ata agora, Tokyo Ghoul. Tokyo Ghoul. Ostras, Tokyo Ghoul, que será isto? Vou non mirar por aquí. Eu, aí, preguntábame onte o Fran da Lobeira en que me consideraba boomer, non? E eu digo, bueno, que boomer, claro, se non son oficialmente boomer, hai que recoñecer que son boomer en moitas cousas. Hai que recoñecelo porque é a verdade. É moi sangriento. Ostras, a ver. Xa estou vendo por aquí, sí, non? Sí, sí. Isto tes falado algunha vez en clase, non? Creo. Creo, non? Paréceme que algún día ensinaches algún libro desta serie. Sí, exactamente. Exacto, moi ben.
Sí, estaba muteado porque non tiña... Claro, non se me escoita porque cambiei o micro, non o teño nesta historia. Agora sí, non? Agora sí que se me escoita. Sí, isto é porque querer facer inventos así non sobre a marcha, non me sai ben non sai ben a ventá, non se ve moi ben, hai que configurarlo mellor, o micro non funciona. Son moitas cousas para un boomer como a min. Realmente son moitas cousas así. Así que este é un poquinho o estilo do Tokyo Ghoul non? Tokyo Ghoul. Aí o temos, Tokyo Ghoul. Está para antes de dormir, está ben. En fin, eu pensei que era o móvil. Boomer pero dos vos. Bueno, está ben, eso é un detalle, mira, é meter na mesma frase boomer, pero con algo bo. Así que agradecese, agradecese moi ben. Boomer dos vos. Pois moi ben, vedes aí a Gael, alumno meu de primaria, que o ano que ven estará no instituto, e supoño que o ano que ven seguirá lendo a Tokyo Ghoul, seguirá lendo manga, seguirá vendo anime, e seguirá investigando cousas de Xapón e seguirá practicando judo, que tamén é outra dos seus pasatempos, outra das actividades que el fai. Volvemos aquí ao Chatgesser. Estaba pensando, podemos facer outro xogo, é dicir, outro mapa, e despois, se tal, facemos empeza a ser xeareiro do Celta. Non é moi futboleiro, como vistes antes, que el dixo que fútbol para el é un pouco, non lle soa así a nada. E hoxe en día, de verdade que nas aulas, nas escolas, cada vez hai menos nenos que falen de fútbol. Na miña aula sí que hai algúns futboleiros, eu sei que hai algúns cantos futboleiros, pero foi a menos moito, isto, do tema do fútbol. Hai moitos rapaces hoxe en día que non, o fútbol non lles chama. Igual que a mellor fai 15 anos ou máis, o fútbol era realmente a conversa dos rapaces prácticamente permanente. Non? Hoxe en día non tanto. Está cambiando iso. Se poden falar máis de manga, máis de internet, mellor, de algunha aplicación, que de fútbol. O meu pai é porteiro de veteranos, así. Porteiro de veteranos. Mira ti, non sabía eu que o teu pai tamén xogaba fútbol. De porteiro, ademais, Que ser porteiro sempre é algo especial. Sempre din que os porteiros están un pouco mal da cabeza, Eu non é por nada. Non lle digas eso ao teu pai, que non sei se lle parecerá ben. Pero sí que é unha cousa que se di moito, non? Que os porteiros sempre tiveron esta cousa así un pouco de non estar ben da cabeza. Hai moitos porteiros un pouco... Podes investigar tamén sobre iso, porteiros que non... un pouco excéntricos. Había un colombiano que se chamaba Higuita, que facían os despeses un pouquiño especiais, o despese do escorpión. O despese do escorpión. Xa topo por aquí, poñoche como era. Mira, vamos a poñer. Para que vexas. Eu fui un porteiro, moi ben non estou. O Samama é outra confirmación da teoría. Tamén se chama Higuita o de... Sí, pois entón temos aquí. Aí está, mira, Gael. Un porteiro colombiano, este porteiro era colombiano, era un porteiro moi famoso, que se lle ocorreu inventar este despese, que é o despese escorpión. Non creo que fose un despese moi efectivo, porque é bastante arriscado, pero atrevíase a facer isto, atrevíase a coller o balón, a sair con el xogado, deixando a portería sin ninguén, bueno, creo que foi, se hai un exemplo de porteiro que estivera un pouco mal da cabeza, era este, creo, non sei se habería algún máis. Depois había tamén porteiros, houve porteiros que aparte de estar mal da cabeza eran un poquinho violentos, incluso, acórdome daquel alemán chamado Schumacher, non o piloto de Fórmula 1, senón o porteiro, que tamén fixou unha tremenda. Campos tamén, é verdade, Jorge Campos, non? Jorge Campos, mexicano, tamén facía o escorpión. Tamén facía o escorpión. Sí, tamén saía co balón xogado. Foi un pouco como imitación, non? De Higuita, de René Higuita. Pode ser que sí, Campos. Sí, ahora que o dis, Jorge Campos, creo que era. Jorge Campos
Portero, vamos a poner. Sí, sí. Témolo aí. Que tiña tamén fama destes traxes aquí, bueno, que hai moito meme no medio. Tiña o uniforme, non é dicir, non é tanto. Pero isto sí, esta foto de aquí da dereita, ou da dereita de abaixo, esa sí que é real, creo, esta. Pode ser. Para porteiro polémico, Paco Bullo. Tamén outro que tamén facía das súas, que se tiraba e facía aí como que o mataban. Acórdome aí con Futre, Paulo Futre e Bullo, aqueles partidos, era un pouco de actuación teatral. E sobre todo eso, Repolete, sí. Non quería dicilo eu, pero se o diste xa queda dito. Moi boa tarde. tamén, por suposto que sí, tamén. Tamén. E non sei que máis porteiros. Bueno, Oliver Kahn, non? Oliver Kahn, o porteiro alemán, tamén era outro que tamén é especial, non? Non sei, que porteiros así con ese carácter, Oliver Kahn e así máis recentes. Bueno, Cañizares tampouco, tamén o podemos meter un pouco aí, Santi Cañizares. Daba respeto. Oliver Kahn daba respeto, claro. O nome incluso dá respeto, non? Oliver Kahn. Realmente daba un pouco de respeto. Pinto. Sí, Pinto tamén. Non sei, chegaba un pouco a tolo, pero tamén un pouco especial. Na Liga Española, algún máis, pode haber. Sí, seguro que se empezamos a pensar en porteiros así un pouco. Toni Prats, ese meteu un gol de falta varios de penaltis. Home, Toni Prats, outro portero do Celta tamén. Nunha época foi un gran porteiro, Toni Prats. Esa tanda contra Cañizares. A tanda da final da Champions do ano 2001, non? 2001. Cando xoga Bayern Múnich Valencia, non? Que xoga Oliver Kahn e Santi Cañizares, por outro lado. E que eu cando falas de Cañizares e da tanda de penaltis, pois acórdome de algo que un poquinho anterior. Dun recordo que teño do ano 94. Teño idade suficiente para recordar esa noite, estando eu en Bilbao vendo a final da Copa. E recoñezo que ese día chorei de pena. Ese día foi triste. Foi a primeira vez que eu viña unha final o Celta chegar á final bueno, estivo moi cerca. Agora miras con tempo, co paso de tempo, dis, bueno, mira, estivemos aí, xogos ese partido, foi unha experiencia, acordame de estar en Bilbao. Para min foi incluso un motivo como de orgullo, non? Naquel tempo o Atleti non xogaba as finais de Copa, o Atleti que era o campeón de Copa tantas veces. Para min foi, eu que era do Celta, era celtista en Bilbao, era un pouco, mira, estamos aquí nós tamén xogando unha final, non gañamos, pero estamos aquí, contamos tamén. Os meus amigos de Bilbao, pois, estaban un pouco tamén vendo a final, acórdome de ver a semifinal no meu piso, que tamén xogaba o Celta contra o Tenerife, creo. Tiña un amigo ali en Bilbao que era super especial, a verdade, único. Apareceu en casa no piso cunha bandexa toda de pinchos, foi un bar ali na zona de Pozas, que é o centro de Bilbao, onde están os bares todos máis coñecidos, as tabernas, e apareceu cunha bandexa toda de pinchos para comer. Digo, así é a xente de Bilbao, desta maneira. A xente de Bilbao é así. Vai a túa casa ou invítache a súa e non veñen con, no, aí temos aquí unha cousiña para traer. Non, non, así, grande. Éramos unha cousa impresionante. Podemos non falar de cousas tristes. Non son tan tristes, home, pois que vai ser tristes. No momento sí que foi triste, pero se o pensas tampouco é tan triste. Iru do Campos era un porteirazo. Iru do Campos, precisamente, Iru do Campos foi do Atlético antes, se non me confundo. Creo que cando eu vou a Bilbao por primeira vez, no primeiro partido que eu vexo do Atlético en San Mamés, o porteiro, se non me equivoco, era Iru. Ano 91. Xogaba Iru de porteiro no Atlético de Bilbao. Triste foi o Obradoiro onte, non sei como quedou o Obradoiro onte, non sei que pasou co Obradoiro. A verdade é que non sigo moito na ACB, desde que non estamos nós, sigo pouco. Sei que está aí o Obradoiro, que sei que o Bragán está facendo unha gran temporada, eso sí, por suposto. Beso a Repolete no Twitter que fai moitos chíos sobre obra, sobre baloncesto. O ya estiveramos nunha final, como o Breo. Pero bueno, todo chegará, non? Todo chegará. Eu do COP tamén teño recordos de cando estábamos xogando aí para entrar nas semifinais da Liga, no ano 94, pero bueno, mira de que tempo falo, non? Xogando o COP contra Estudiantes, ano 94, último partido, e se gañábamos ese partido estábamos
en semifinais da Liga, non da Copa, da Liga ACB dese ano. Naquela época de dos grandes Turner, Thompson, aqueles Armstrong, exactamente. Darrell Armstrong era unha locura ver xogar aquel tipo. Un 80, machacaba, tiraba de tres. Despois foi un gran xogador na NBA tamén, que conseguiu grandes logros foi o mellor sexto home, foi o xogador mellor con máis mellora no ano no que entrou. Fixo carreira na NBA moitos anos, xogou moitos en Orlando, xogou en Nova Orleans, xogou creo que en Indiana, en Dallas, creo que acabou en Dallas. E, bueno, fixo esa carreira, sendo un xogador moi pequeno, un 80. Vale, xa está aí Gael aí queixándose, Gael un poquinho de queixarse, Non lle gusta tampouco o baloncesto, Gael. É dicir, fútbol non lle gusta. Baloncesto non lle gusta. Se falamos de judo, sí, pero eu de judo realmente non teño nin idea. Non sei vamos, nin 4 cousas podo dicir de judo. Só sei que hai un cinto branco, sei que hai un cinto branco para empezar e curiosamente para rematar o máximo nivel tamén é cinto branco, non? Non sei se Hall of Fame, non sei se chegaría a Hall of Fame, non sei, a verdade que non sei se está. Si, o baloncesto sí, pois mira, estamos falando aquí de baloncesto, Gael? Estamos falando de baloncesto, de equipos galegos, que ahora mismo hai o Breogán e o Obradoiro, que están na CB. E eu, claro, como son boomer e son de Ourense, pois tiro de... Como que mute? Estásme vacilando? Pode ser que Gael este vacilando ou non? Pode ser vacile de Gael. Sería moi propio de Gael, Eu vexo aquí os coloninchos estes do micro, Así que... Non vacila. Non vacila, claro, non vacila. Non vacila, está en mute, correcto. Si te me estás escoitando, debe ser que non me vacila, tes razón. Non vacila, jolín. Pois non sei que vou facer agora, Mute outra vez. Mutear, vou mutear, vou poñelo eu tamén. Mute. Mañá non hai recreo, xa. Mañá eu sei alguén que mañá vai ter que quedar no recreo copiando 1000 veces mute. Mira, quen poidera, bueno, de feito, podíase, quen poidera mutear o profe, non? E Gael, quen poidera mutear os alumnos tamén. Facer ali desde a mesa muteado este. Mañá o profe non fala na clase, vai estar mute. Este Gael, vamos a tomar todo isto, vamos registrar, vai quedar grabado o chat e vamos facer un parte directamente, Gael. Imos facer. En fin. Parte para casa, sí. Parte para casa, parte rápido. Vas partir, pero vas partir para casa. Bueno, imos xogar ese cooperativo, que agora estamos entes por aquí, de acordo? Vale, veña, imos a... podo facelo aquí, supoño, que me permite aquí facelo, sí. Play with friends, pon, pero bueno, estou vendo que moi friends non sodes, E tiña un que che pedía copias, home, claro, eso é mítico, pedir copias é algo moi de boomer tamén, O texto sempre o mesmo, pero claro, tiña que ser un texto un pouquiño longo, que obligase a eso, escribir, nunca volveré a hacer esta, non? E adiantando o chollo. E adiantando o chollo. Ibas avanzando. Vale, imos aquí, mira, estou aquí e eu son abonado de senseis, de Gael, o amigo máis simpático de todas. Debo cumplir con as miñas obrigas e nunca volverei a faltarlle o respeto así. Temos a festa de Puskis, temos a miña e tamén aquí está a de Palermo, que hai tempo que non entramos. Tamén está de Puskis, Imos entrar nos na miña, pero pois damoslle aquí, eu creo que se ido aquí, aparece aquí para compartir.
copiamos e pegamos aí, vale? Para quen queira unirse ao xogo cooperativo que imos facer. Está posto claro, de outras veces, Divers World. Se queredes cambiamos, se queredes mapa diferente, cambiamos algunha condición, cambiamos algunha cousiña ou deixámolo como está. Deixámolo como está. Se queredes Divers World. Claro, tamén hai tempo, Isto tamén está ben. Non me daba conta isto do tempo. Está ben en algunhas condicións, nos necesitamos facelo quizáis sin moito agobio de tempo, pero tamén obriga a marcar nese prazo. Acábame de sair a Llariz nun mapa do mundo. Home, pois... Eso porque te vayas ourensanizando, xa te vas adaptando ao Ourense de mañá. Pois nun mapa do mundo a Llariz, é curioso tamén. Pois que probabilidades hai de que saia a Llariz nun mapa de todo o mundo? Imos darlle, a ver onde nos leva. O xogo de hoxe. Estou xogando desde o ChatGuessr, espero que non entre en conflito con nada do xogo, senón arranco co propio navegador e xa está, pero imagíname que pode funcionar. Ostras, isto vai ser difícil, A min cando sai este idioma, eu sei que aí o Puskis domina, pero eu non sei distinguir moi ben países dun do outro. Corona. Non sei, pero é unha serie de 890. De feito, Galicia saiu 2 veces. Galicia saiu 2 veces. Bueno, aquí, nada, aquí eu non sei. Puskis xa está marcando aí, Puskis, sí. Puskis xa nos está marcando o territorio. Vale. Puskis coñece aquí os países democráticos. Si, aí cheira xenocidio e guerra, non? Nada máis entrar xa cheira. Gael está aí, pero non sabe moi ben se marcar aí dentro ou non. Nadra, non? Isto é Nadra, ou así, Nadra Bank, Nadra, non sei que é Nadra. Anda, moi ben, pois Gael xa nos puso tamén o camiño, mira, Puskis primeiro e Gael aquí. Ostras, e como sabedes vos que parte é de Ucraína isto? Ostras. Que hai uns nomes, pero Stanislavski. Non esperes por min. Eu estaba esperando por ti, pensaba que o mellor Repolete podía aí afinar máis, eu xa dentro dese, eu non sei aquí onde pode ser, Pizza, non sei que. Isto non é da Unión Europea, sí? É a bandeira da Unión Europea. Bueno, pode ser aquí nunha cidade. Non parece que sexa Kiev, non? Kiev non creo que sexa. Eu xa lle dixen Repolete, pero nin caso. Que cidade pode ser? Kiev non é. Poltava, podrá ser Poltava. Poltava. Imos a... Hai dúas cidades posibles, sí? Pode ser. Xa fixemos un exame da Unión Europea, certo? Teño por aquí, podo poñelo en directo, Gael. Podemos facer tamén eso, mira, podemos facer a venganza do mute. Collemos o exame do Gael, que o teño aquí nun montón. Están aquí, non están moi lonxe. Están aquí. E poñémolo aí, que teño unha cámara de documentos, e comentamos a xogada, No. E que foi Poltava. Bueno, imos marcar Poltava. A ver, se non é Kiev. Imos ver se non é Kiev, pero bueno. Nada. Pois se non é Poltava. Non sei se Repolete... está dicindo que no móvil imposible. Pois nada, no móvil imposible quedamos sen opcións.
Temos que darlle a final de ronda. Sería Kiev. Se damos a final de ronda, dinos onde é, non? Ou non? No te guanjas eso, non? Xa sei que non todos estamos. Imos darlle. Onde era? Eh, non era tampouco Kiev, era máis ao sur, era aquí, Cherkasy, pro Priportovi. Estaba difícil, porque se non marcamos Poltava iríamos a Kiev. En cambio, era aquí, no sur deste círculo. Nada. Temos eses 2000 puntos grazas a Gael, que tamén grazas antes a Puskis. Seguinte rolda. Repolete teno de complicado, así que realmente estamos un pouco os tres aquí tratando de sacar o sitio. Divers World. E tan divers. E tan divers que non temos un coche polo menos. Que pase alguén. Non temos tampouco nin sol. Apenas. Bueno, aquí podemos estar 3 días. Vale, bueno. Letreiro. Esta sensación sempre de nunha estrada de pensar, colleches o camiño ao lado que non era. Era mellor a dereita. E cando colles a dereita, era mellor a esquerda. Non é Castilla, non, verdade? Non é. Non ten pinta. Isto pode ser calquera sitio de calquera parte do mundo. Aquí hai un... A ver, aquí temos algo. Clark Creek. Bueno, Clark Creek. Non, porque eu creo que debe ser Estados Unidos, non? Supoño, porque estamos conducindo pola dereita, por nosos letreiros están pola dereita, non? Pode ser, pero non estou seguro tamén, Os letreiros a veces tamén me confunden. Non sei, Pode ser Australia. Reino Unido non é. Ten razón Gael, no, Reino Unido non é. Estas típicas casas así prefabricadas pode ser, pero bueno. A ver se temos por aquí. Imos a tratar de xogar coas que temos aquí, con isto que temos por aquí. Nin idea, Esto... Nin idea. Nada, isto é... Non temos nin sequera un letreiro de algo, por menos. Si, esas casas así abertas é un pouco raro, non? É un pouco raro. One stop. Pero isto sí que parece moi de Estados Unidos, así, eu que sei, quizáis do sur dos Estados Unidos, non? Bota Kir, non sei que. Bota Kir Douglas. Eu vou ir a Estados Unidos, vou marcar en algún sitio de... Aí está tamén Puskis aí que non sabe moi ben. Vale, Puskis marcou aí, correcto. Vale. Sur dos Estados Unidos, pode ser?
Imos tratar de buscar polo sur. Teñen así aspecto, non ten aspecto do norte, aí da zona de New England, non é, non creo. Pode ser. Vamos intentar facer un circuliño un poquinho máis pequeno por aquí. Mississippi, Arkansas, Alabama. Imos darlle a ver si. Sí, estamos aí. E agora queda aí Gael. O Gael xa lle diches, non? Gael xa lle diches antes aquí. Vale, entón nada, xa está, non? Xa está. Vale, má que se lle xislouse, non? A xente fai muros enormes. Curioso, non? Porque aquí, mira, sí que hai estes pechos así, estes peches grandes de madeira aquí, non? En cambio hai outros que non teñen nin peche. Imos ver onde estábamos. Onde era? Bueno, o límite era Mississippi aquí co estado de Louisiana, non? Entre Mississippi e Louisiana, por un pouquiño no borde, rozando aí. Imos coa seguinte, terceira. Vale, terceira. Foi por pouquiño, por pouquiño. Barista Bar. Bueno, estos letreiros así con esto negro alrededor son moi deste país. Aquí sí que hai letreiros. Glendermouth Road. Bueno, aquí con paciencia conseguiríase o máximo casi. Onde foi aquí o Puskis? Onde marcou o Puskis? Irlanda do Norte. Irlanda do Norte. Vale. Irlanda do Norte. Irlanda do Norte. Sí, pon Ulster Bus. Mira, Ulster Bus. Ulster Bus. No Ulster. Old Bridge House. Aquí hai letreiro. Imos ir ao letreiro este. Que nos pasamos de letreiro. E co letreiro vamos a intentar Omagh, aí soame este nome de haber aquí un atentado grande hai uns cantos, moitos anos, non? En Omagh, creo. Omagh, creo que era por aquí, claro, Omagh, aí está aí. Moi ben, Gael, andas por aí, verdade? Omagh City Center. E de frente, Omagh, estamos girando noroeste. City Center. Marcache, sin embargo, non era aquí. Entón, fala aquí, este letreiro nos está molestando aquí un poquinho. Limavady, cal era? Limavady, non é aí. Se non é aí, que me sorprende bastante que non sexa. Limavady, pon aquí. Limavady. Por aquí será, non? Limavady. E, sin embargo, Omagh, curioso, Omagh de frente. Imos marcar por aquí. Mais ou menos aí. Imos... É que este é moi pequeno, claro, non? O bullseye é demasiado. E o mini queda un pouco grande. Non debería haber un tamaño intermedio. Non falta aí algo. Ou dame a miña sensación. Entre bullseye e mini, que fose un pouquiño intermedio. Bueno, non o hai. Ímolo poñer así. E aseguramos aí. Tampouco hai aquí. Mira, pois nada, onde era este sitio? Claro, Limavady para a dereita, non? Limavady, non sei onde era.
Contaba, con que fose, que sitio era. Era Londonderry. Bueno, claro, ten certo sentido, Londonderry, claro. Sí, porque era bastante urbano, non? Que deixámolo aí no medio, claro. Claro, guiei-me moito do Libadabadi, pero Londonderry. Londonderry, me abadi para a dereita, pero bueno, que non nos hai fora, eh? Sí, mal, mal. Isto foi mal. E aquí, neste caso foi aquí fallo meu. Fallo meu. Guiei-me por aquí pensando que estaba cerca dese sitio, pero a estrada indicaba nesa dirección. Mal, mal. A ver onde estamos agora, na cuarta. Outra vez camiñando polo monte. Estas montañas son así, son tan deste país. Pero Francia ten tamén tantos sitios que quen sabe. Que queren que faga no monte? Tens razón, Gael. Que queren que fagas no monte? E aparte non se ve moi ben. A imaxe non se aprecia moi ben, nada ben. Pois no monte, que queren que fagamos no monte? Claro, poñenos no monte, e mirando por unhas pedras, mirando para unhas pedras e unhas árbores, nunha estrada na que non hai letreiros, é unha estrada de montaña. Agora, onde pode ser isto? É montaña, pero tampouco é alta montaña. É Francia seguro por un cartel. Si, eu tamén diría que é Francia, non? Isto ten que ser Francia. Pois é que Francia ten moitas zonas de montaña. Se houbera mar... Hombre, que tal, Fedellus? Que tal? Como andamos? Aquí estamos xogando o Llogueser cooperativo, no modo cooperativo. Entre varios, tratando de descubrir onde andamos. Que sitio de Francia é este? Hai mar por aquí. Ah, chegamos ao mar. Mar cara ao leste. Visto desde aquí. Leste. Recén chegado dunha excursión a Vicus. A Vicus. Exactamente. Pois o Pusquis anda por aí, por Vicus. Imagínome. Mar quinando ao leste. Antes estaba escoitando a conversa de onte. Ah, sí, bueno, estiveches aí comentando. Falamos tamén un pouco de ti, despois aí cando falamos un pouco de Vila García, da xente que de Vila García. Sí, non? Un pouco, sí. Un pouco, sí. É unha cousa que chama a atención cando ves por aquí, non? Cando ves vivir aquí. Si estivemos falando tamén despois na conversa un pouco xa non tanto no directo, falamos un pouco de Vila García, de un día, por mellor, pois eso, que se o Fran que se ven por aquí por Vila García, poder quedar e tomarlle algo e coñecerse. A min, por min, eu encantado, vamos, encantado. O sea, lle dixen que se animara no verán a pasarse por Vila García, que faga unha turné por os sitios que lle toca pasar e que veña a tope, non? Por suposto, contade con Vallalevo, que andará por aquí. Debemos estar aquí na zona, se isto o mar está ao leste, pois non queda máis remedio que se xa por aquí. Imagino meu, que andaremos por esta parte de Francia, non? E que este saínte e ostras,
illas francesas. Entón, mira, o Gael marcou e non é. Será Córcega, entón? Córcega, será? Ten que ser, non? Ia buscando por Córcega, sí. Claro, leste, entón ten que ser por aquí, non? Aquí hai un saínte, cara ao leste. Aquí hai outro, aquí, Bonifacio. Pero estas estradas por aquí poden ser, non? Estás buscando por... A ver, onde está? Aquí está o Puskis. Levi Livia de 59. Estás por aquí. Topaches aquí. Porto Vecchio de 59. Topaches aquí uns letreiros. Claro, que o Puskis sabe. O Puskis sabe por onde ten que mirar. Nos estamos perdidos, sin o Puskis. Mira onde anda Puskis, De 59, Puskis xa vai marcar o sitio directamente. Puskis... Despois por eso Gael, cando chegue a mañá a clase, vai dicir, no, que Puskis es Dios, é o Deus. Radici, onde está Radici? Sen Puskis non somos nada, di aí Gael. Sen Puskis non somos nada. E nestas estradas que teñen que ser tremendas, o que pasa é que non veñen os topónimos de... Radici. Por aquí o alto de Bacino, ¿no? Bacino é que aparecía por aí. Mirando cara ao sur. Orio. Está aquí. Sí que son enrevesadas as estradas en Córcega. Conducir por aquí tamén ten que ser unha experiencia. O que pasa é que aquí hai un cruce de 59 con outra. Vale, non sabemos. De 59. Bueno, de 59. Será aí, neste desvío, sí. Bueno, vou marcar por aí tamén. De 59, vou marcar un poquinho máis ao norte. Porque fomos baixando tamén, non? Vou marcar aí. Quisemos ir aí a afinar. Era complicado, non sei, de Córcega non sei Pusqui si tes xogado máis veces en Córcega en algunhas ubicacións. Non é un sitio que que eu teña xogado moitas veces, a verdade. Nótase que estamos aí en Córcega, non temos ouro, En Córcega non conseguimos a medalla de ouro, Que isto é... Aparte que en que ves esa forma esta das curvas, pero claro, aquí zona de curvas, bueno, pero pues aquí zona de curvas hai 400 millóns de curvas, o sea que realmente nada, 0 puntos, non? Aquí foi catástrofe absoluta. Damoslle a final de ronda. Onde era? A ver. Esta era máis ao norte, Caracol de Bachino era aquí. Radici sí que aparecía. Estábamos aí. Estábamos un poquinho máis ao sur. Pero sí que aparecía aquí Radici, ¿no? Radici o Radixío, non sei como dirán. Sí, Pusquiso de Francia, creo que xa o colles con certo, non? O sea, bueno, tes ouro en Francia, pero en Córcega non, claro. Córcega non. Bueno, aquí estamos. Jenkins Road, Bees Creek, Airfield.
Esto sí que parece austral, ¿no? Leroy Jenkins. A ver dónde estamos. Letreiro. Vale, moi útil. Un letreiro que axuda moito. Bueno, aquí sí que nos podemos volver tolos, ¿eh? Jenkins Road. Eses letreiros así azuis que aparecían antes son moi ou de Australia ou de Nova Zelandia, creo. Azuis, con a placa azul coas letras brancas. Uf, aquí non sei onde imos. Este de aquí. Airfield. Australia. Eu creo que é Australia, pero non sei onde, claro. A ver onde imos. Bueno, polo pronto é bastante verde, ¿eh? Bastante verde. Ah, sí? Moi ben, Gael, pois Darwin vai a topar aquí no norte. Estamos aí, vamos facer teleporte. Vamos teleportar onde está. Sí, señor. Moi ben. Moi ben. Darwin. Si non me confundo, Darwin, aquí témolo, aquí ao norte. Mira, Darwin está no norte. Boísimo, non estaba perdido aí, Gael. Fantástico, Atopaches aquí un letreiro, aparte ten un letreiro super completo porque veñen para os dous lados. Sí, señor. Sí, señor. Aí estamos. Darwin para un lado, Catherine para o outro. Darwin. Stuart Highway. De feito, chamase así, Autostrada de Stuart. E aquí temos Darwin e Catherine está aquí. Temos aquí Darwin e Catherine. Estamos mirando cara ao leste. Darwin por aí. Sí, señor, Gael, aquí fantástico, Gael. Parece que non poñen distancias kilométricas, non temos datos. Aquí sí que temos. Temos aquí datos. Moi boas, Farón, que tal? Que tal? Como estamos? Como andamos? Estamos aquí xogando yo que ser cooperativo, versión cooperativa, entre varios tratando de atopar este sitio de Australia. Nunama. Está aquí marcando Nunama. O sur. Chandel Island, pon. Aquí pon Nunama. Entón, claro, o tema do teleportar tamén ten unha cosa, pero xa non sei onde está, onde foi o principio, onde é o punto inicial. Jenkins Road é outra. Entón é onde se xuntan Jenkins Road. Aquí as estradas teñen nome. Jenkins Road. Aquí, mira, Jenkins Road. Eu creo que debemos estar por aquí. Beast Creek, creo que é aquí. Se non me confundo, eu creo, vou facer aí o Bullseye, creo que está que é aí. Vou probar. Era aí. Era aquí.
Stuart Highway, que é a autoestrada que une esas dúas cidades. E aquí onde está o de Beach Creek e aí o Yankees Road. Ten narices que hace máis densidade de alcoholista nas estradas de Galicia que en Australia, sí. É dicir, o alcoholito que procede de aquí sí que o se ven, pero na mellor en densidade en algúns lugares de Galicia, aquí na provincia de Pontevedra hai zonas nas que hai moito. En Ourense e en Lugo moito menos, pero en Pontevedra hai zonas de moito, é verdade. Bueno, esta vez sí que nos desquitamos, E esta vez nesta fundamental o que atopou aquí Gael, que atopou o letrero de Darwin, senón eu non atopaba isto nin de broma. Darwin, que está aquí cerca, que esta cidade aquí no norte do territorio norte de Australia. Fixemos aí o... Nada, cara, gracias a ti, gracias a ti. Aquí a demostración, Gael, de que xogando en equipo é como mellor se consiguen as cousas, Isto valenos tamén para aprender, Se me poño un plan profe, tamén para aprender que a veces un consigue, a súa dos demais, nesta fuches ti quen acertou, na outra foi Puskis, Gael MVP, exactamente, Gael MVP. Moi ben, pois aquí conseguimos desquitarnos un pouco da anterior. A anterior fixemos 0, na última 5.000 puntos. E aquí aparecen... Si, os xogos de cooperativo non os conta, non? Claro, porque conta somente os de competición, non? Aquí na lista esta non dá ouro, nin prata, nin nada, claro. E así. Bueno, se queredes xogamos unha última, que xogamos outra, se queredes, e pechamos. Van ser as 6:30. Mariña puso aí non sei se nos quere dicir algo tamén con eses os emoticonos, os emojis. Pechamos. Xogo unha e voume a xogar a Play. Moi ben, que queres que xogamos, Gael? Que xogamos? Outra de cooperativo ou queres que xoguemos a... Tamén hai Team Duels, tamén podemos xogar Team Duels, Xogamos ti contra Puskis e eu. Ou xogamos os dous contra Puskis, Gael, sí, xogamos un Team Duels. Un Team Duels. A ver. Un Team Duels, Os dous contra Puskis. Seguro que Puskis se acepta sin ningún problema, porque Puskis... Vamos aquí a darlle... Vai ganar igual. Pode ser, si, a verdade que na casa de apostas están a favor del. Mira, aí está. Vale. Puskis contra Madialevo e Gael. Remata aí a... Bueno, Puskis ten aí un acompañante un pouco anónimo, non sabemos quen é. Aquí hai máis xente, isto está sendo... Os equipos están sendo máis grandes, Parece mentira, pero hai máis xente. Non sei por qué, pero está entrando xente. A xente ve que hai un sitio libre. Ollo co tempo. Que poñemos de tempo, Puskis? Sí. Canto poñemos? Tinos ti, Puskis. Poñemos máis, non? Sí, somos máis. 15 segundos non, que é moi pouquiño. A canto lle poñemos? 35. Poñemos 35, vale. 35, move, pan, zoom, divers world, e imos a ver que pasa. Temos 35 segundos, imos. Aí entrou tamén aí o Fedellus. Vamos allá. Tensión. Entraches no límite, Xa estaban as prazas aí.
son os 35 segundos desde que o primeiro que marca. Estamos aí en Francia, así cerca de Marsella, pero máis ao sur. Bangladesh, aí no norte de Bangladesh. Vale, está igualado, temos aquí xente que tamén controla, que domina. Ahora empezan cos dobres danos e empeza o máis complicado. Aquí o clan Kirfed, impresionante. Ese é moitísimo. Eu vi aí un Aigües que parece en catalán, francés, pero
quiere dar. Era Maranhão, Brasil. Ahora salimos con 4. Puskis aí o me cerveza.
aí afinando moitísimo o sitio. Iso é máis próximo. Claro, sí, o que nin por aí. Pero as matrículas están seladas, sí, usas. Fedellux foi aí o que estimounos. Muy bien, Miguel, ¿qué tal? ¿Qué tal? Estás no chollo aínda aí. Na última media hora, mira, o sea, non queda nada. Non estamos aquí nesta partida, pasa que as partidas do Tituel nunca sabes canto van durar. As outras tes un pouco de control. Con estas pensábamos que iba a durar un pouco menos, pero xuntouse aquí xente. Música de 007, ¿sabes? Música de presión.
Totalmente. Además aquí hai xente o mínimo. Isto é unha cousa de todos. Non pensabas que había este modo aquí de año yo que ser como máis cooperativo que somos antes, hai hai os duelos individuais, e hai un pouco de todo. Ben, moi ben por o Fedello que se está aí xogando ben. Sí, pois últimamente meteron bastante os últimos meses, meteronlle bastante novidades o xogo, entón xa non é únicamente o clásico. Neste modo, como é de equipos, pois se os equipos aí sempre controlan os dos lados, pois non lle restas puntos a outro, así, atando, igualando. Neste modo consiste neso, nos puntos. Vas perdendo puntos. Quedaron bastante igualados. Giovanni e Puskis foron os máis próximos. Xa estamos na ronda 14. BR251. Que tensión, a verdade que é moita tensión e durante bastante tempo, ademais, que fai que sexa complicado, non? Porque é unha tensión bastante duradeira. Dura bastante tempo. Vale, e en modo que, como dicía por aí Miguel Fieiro, non? Que un pouco a muerte, non? Un pouco a muerte. Iso que non xogamos tampouco con moita ansia, un pouco polo pasar o tempo. E nada, non contaba eu con acabar tan tarde, de verdade, que son as 7 menos cuarto, pero, bueno, foi unha sesión entretida. E nada, imos irnos. Con isto e un biscoito vou xogar a Play. Vale, moi ben, Gael. Vai xogar a Play. Xogas moito, Gael? Xogas GeoGuessr, xogas Play. E nada, mañá vémonos na escola e os demais verémonos os xoves que ven. Así que nada, coidadevos moito e que vos vaya todo moi ben. Agora xa ven a fin de semana hasta aí próxima.
que a disfrutedes moito. E despedímonos facéndolle raid a alguén, que a mellor hasta ahora sí que hai alguén facendo, que alguén que estea por aí. Buscamos aquí no Twitch en galego a ver se hai alguén. Vale. Vale, Miguel, vémonos por aí. Vamos facerlle raid a Daniel que anda por aí. Facémoslle raid, saudámolo. Non sei se estará un pouquiño co tema do partido de onte, pois mellor falando aínda un pouco de como foi. E nada, pois eso, que dicía antes, un placer como sempre que vos pasedes por aquí. Tratamos de pasar un tempo entretidos. É importante ter saúde e aproveitar a saúde para facer cousas que nos gustan. Así que ata o próximo xoves, coidadevos moito. Chao, chao.